Retransmite. No programa de hoxe, a nosa compañeira Salma Sotki, que naceu en Marrocos, vai entrevistar a dona Dorinda, que naceu en Silleda pero viveu na cova de Batista e Fidel, para retornar a Galicia e asistir ao nacemento do Vigo moderno. Podían as mulleres traballar fora da casa? Que traballos había para elas? Como era a relación cos seus maridos? A experiencia da emigración. A vida nas primeiras cidades de Galicia. A xente que levantou esas cidades. A oposición entre a cidade e o mundo rural. Como era a vida dos emigrantes? Retransmite unha forma de poñer en contacto a dúas xeracións. Bos días, señora. Dorinda. Onde e cando naceu vostede? Eu nací na parroquia de Silleda. E viaxou na súa vida? Sempre non, porque vivín hasta os 25 anos. Aquí en Silleda. Aos 25 anos marchei para Cuba. Marchou para Cuba. Viviu aí durante canto tempo? 9 anos. Gustoulle máis aquí, alá, porque regresou? Bueno, aquí é a miña terra, pero lá gustoume moito porque era unha vida moito mellor. Entón, encontrei nunha ciudad de repente con todos os adelantos. É maravilloso. E para min foi moi grande, onde había de todo. Non faltaba de nada. A xente era boa, un clima bo. Aquilo era maravilloso, un sitio bonito. Si, traballou vostede ali, non? Si. Eu fun pondo ao meu home. Eu era costureira, pero non me deixou traballar fora, de maneira que facía as cousas da casa. O que foi unha ama de casa durante toda a súa estancia? Eso mesmo. E falaba galego cando estaba en Cuba ou falaba...? Non, tiña que falar un castellano como eu sabía, porque non era moi ben falado. O meu marido é de Taboada. Casámonos, e eu tiña lá meu abuelo do ano 1902. Tiña gana de ir para lá porque eles tiñan de todo, e viñan aquí dar viaxes. Eu vía aquela diferencia, entonces eu quería ir para lá. Pedinlle se me reclamaban, a min máis o meu marido, pero dixeronme que non podía ser os dous, porque costaba moito diñeiro e o mellor non nos sentaba ben, así que o levaban a él e logo él que me levara a min. Claro. Entonces... Tamén é a situación de España agora. Eu xa non estaba acostumbrada a aquilo. Non había agua corriente, non había... E eu viña dunhas certas comodidades. Foi duro para vostede ao campo. Ao cabo dun ano, marchámonos sin nada, a empezar de novo a Vigo. Aí empezamos, el de peón de albañil, e eu fui traballar á fábrica de Albo, de conservas. Estaba encantada porque aquilo era moito mellor. El dixo un día: mira, eu non podo estar de empleado porque isto é unha miseria. Eu voume meter nun negocio. Así que empezou a facer un chalé sin duro, con cartos do banco. Cando acabou aquel chalé, pois seguiu, asociouse con outros, comprando fincas, vendendo solares, facendo edificios. Pero eu tuve que deixar o traballo porque eu quería meter a esta nunha guardería. Pero... A súa filla? Sí. Ele dixeme, mira, non vale a pena, porque total, vas gastar o que ganas e así se ves para a casa, faz algo na casa, o que poidas cosas, e cuídala a ela. E tuve que deixar o traballo. E facía as cousas da casa, empecé a coser para fora chaquetas, a bordar, ao mesmo tempo quedeime con un solar dos que ele compraba, ali sembraba cousas. Non tiña unha independencia do seu marido, non? Non.